Gracias, señor presidente. Parabéns, señora conselleira, pola súa resposta. Parabéns pola súa postura. A ver se é posible, señor presidente, que se algún diputado quere falar, que saia ao pasillo. E iso é o respeto que lle ten a oposición a esta Cámara. Moitas gracias, señor presidente. Digo isto porque eu xa vin facer aquí preguntas ao presidente da Xunta, do portavoz do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego cando gobernaba o bipartito en esta Cámara, e os diputados que hoxe están coreando aquí daquela aplaudían esas intervencións. Señorías, é que estamos no Parlamento de Galicia e como mínimo non é terlle respeto ao grupo parlamentario, como mínimo é terlle respeto aos que nos puñeron aquí, que non son nada máis e nada menos que os ciudadanos de Galicia. E ustedes levan todo o pleno cunha falta de respeto a todos os galegos e todas as galegas. Ese é o respeto que teñen vostedes do Parlamento de Galicia, que vergoña lles debía de dar. Señora conselleira, a aplicación dunha política de descartes cero é unha amenaza de cheo á nosa flota. De xeito especial aquelas... Señor presidente, é posible facer a pregunta aquí? Rogo silencio, por favor, se non suspendemos o pleno. Prosiga, señor Balseiro. Prosiga. Tranquilo. Señor Balseiro, prosiga. Prosiga, señor Balseiro. Gracias, señor presidente. De xeito especial àqueles que realizan pesquerías mixtas, señora conselleira, tanto no caladeiro nacional como nas augas comunitarias. Por eso confiamos en que nas negociacións que se abren a partir de agora impere o raciocinio e se flexibilice a postura para evitar destrucción da flota. Lamentamos, señora conselleira, unha vez máis que o Partido Socialista sexa o peor enemigo dos intereses da flota galega. Sabemos, é importante para pronunciarse sobre isto, saber do que estamos falando. Claro, é moi importante. Sabemos que un eurodiputado socialista galego dixo ao votar en contra desta flexibilización que, primeiro, prefiero plantear mis posiciones con autonomía sin hacer seguidismo. Faro de Vigo, 11 de fevereiro. No podemos estar todos equivocados y nosotros tener la razón. La Voz de Galicia, 7 de fevereiro. Prefiero estar con la mayoría en la reforma de la PCC, la opinión de La Coruña, 14 de fevereiro. Opté por no apoyar las enmiendas del Partido Popular porque no apoya muchas de mis enmiendas cuando yo soy el que las planteo. La opinión de La Coruña, 14 de febrero. Gracias, señor presidente. Señora conselleira do Medio Rural do Mar.